Alex entra no centro con súa mochila e senta. Carlos veo e sorri burlou. Mira quen chegou, o Tartaruga, sempre tan lento. De seguro tardou 1000 anos en chegar a centro tamén. Oh, Tartaruga, por que falas tan raro? É que non te aprenderon a falar ben na casa. Alex incómodo baixa a cabeza. Mientras tanto, Carlos sigue se burlando como se fuera unha tartaruga. Se cara se damos unha patadiña, máis rápido. Mariña dubídase intervir. Como se sinte Alex neste momento? Se estirar na súa situación, non che gustaría que fixera un resto por ti? Que pasa, Mariña? Agora deféndeme, gusta cheo tartaruguinha. Sofía e Xan rin. David, outro compañeiro, observa a escena pero non di nada. Notase incómodo. Alguna vez viste algo parecido na túa clase ou no patio? Por que crees que é tan difícil intervir nestes momentos? David apártase discretamente e escribe algo no papel. Logo diríxese ao buzón laranja, onde os estudantes poden denunciar situacións de acoso. Mentres tanto, Mariña decide falar. Algunha vez intentes mal por comentarios, motes ou bromas? As bromas son bromas cando só un se rí? Pero se só son bromas. E se foses ti a que recibiste bromas todos os días, seguirías sendo só bromas? Mientras tanto, o profesor entra con unha nota na mão. Acabo de recibir unha nota do punto laranja sobre unha situación de acoso neste centro. É momento de falar moi en serio. David sabe que, aínda que non falou, axudou a cambiar a situación. As palabras poden afectar o hígado co prato. Como se sinte unha persoa que sofre acoso todos os días? Que farías se un amigo está a ser tratado como Alex? Que podemos facer para que isto non pase no noso centro? Se non te atreves a falar neste momento, outras opcións poden axudar. O acoso non se combate coa conversación, senón co compromiso de todos. As palabras poden deixar cicatrices invisibles, difíciles, usadas, preferir ou ajudar. Se ves acoso, non o ignores. Pode ser o cambio que alguén necesita.